Ui. Ola, listo. Yo teño mansa obra. A voar. Ah. A voar. ¡A voar! Ah. A merenda. Selfie. Hola, rapaces. Hola, linda. Anda, que sombreiro tan chulo. Gusta vos. Fíxeno eu mesma. De verdade, és un artista. É que me vou presentar a un concurso de sombreiros e necesitaba un novo. A que é bonito? Quédache estupendo. Ah, o meu sombreiro! Rafa, colle, xa te teño. Teño que recuperalo. Parou. Tranquila, linda, xa Está teño. ben. Sí, está perfecto. Ai, menos mal. Pensaba que se estragara. O concurso é mañá e non teño tempo de conseguir outro sombreiro tan bonito. Grazas, rapaces. Ah, non pode ser! Outra vez! Ai, Vamos a por él. Oi. Xa hai teu, linda. Será posible? Vamos. Oh, é imposible. Linda, detívose. Mira, E como o imos coller? Esa pola está moi alta. xa verás como Rafa o colle nun momentiño. Cose. Vale, igual non chega. Que podemos facer? Ai, Non te preocupes. ¡Tutu, ao rescate! Tranquila, linda, agora che baixo o teu sombreiro. Oi! Oh, pero... Ai, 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 hop, ai, ai. Ai, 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 oh! Oh, Fante! Non sentes? Meu pobre sombreirinho. I'm so sorry, Linda. Sinto moito. Non o vin. Que mala sorte. Quedei sen sombreiro e sen concurso. E por que non arranxamos? Isto non ten arranxo, Tutu. Déixame a min. Sobes un pouco daqui, outro pouco daqui. Estiro isto. E xa está. Ra fantástico. Moitas grazas, Rafa, pero non podo levalo así. Que mala pata. Non vou poder presentarme ao concurso, coa ilusión que me facía. Tranquila, Linda. Todo ten solución, xa verás. Fante, ti non terás na túa maleta máxica algún sombreiro como o de Linda, verdade? É verdade, na túa maleta tes de todo. Non, sinto. Non teño sombreiros como ese. Sorry. É certo! Todo ten solución. Non vou ter un sombreiro como ese, pero ao mellor podo conseguir outro, incluso máis bonito. Quería presentarme a ese concurso e vou no facer.
Xa sei, podes ir a unha sombreirería. Non, iso sería facer trampa. Ten que ser un sombreiro feito por un mesmo. Xa o teño. Xa ven, Linda. E parece que trae un sombreiro. Preséntovos o meu novo sombreiro. Que vos parece? A que é precioso? Non sei, é raro. Que é? Non parece un sombreiro. Parabéns, Linda. Congratulations. É moi bonito e, sobre todo, moi original. O máis importante é usar a túa imaginación. Xa verás como che vai fenomenal no concurso. Oi, canto tarda, Linda. Como lle iría no concurso? Pois, eu creo que non debeu irlle mal, pero podes preguntarlle ti mesmo. Linda, que tal che foi? Pois... Gañei! Deronme o sombreiro de ouro! Que ben, Linda! Parabéns! Grazas, rapaces! Outra vez! Linda, creo que o seguinte sombreiro terás que facelo cunha corda para que non che escape. Non vos preocupedes. Agora mesmo puñome a deseñar unha trapa sombreiros voadores.